verdade é que é un gusto estar hoxe nesta inauguración da musealización do castelo, non? Foron varios meses de obras e ao final, o resultado a verdade é que é moi positivo. Desde o principio, a presidenta da Diputación mantuvemos reunións constantes para ver como iba a ser a musealización, que traballos iban a levar a cabo, e a verdade é que estivemos sempre de acordo en todo o que se iba a facer aquí no castelo. É verdade que aquí no castelo se levan feito moitas cousas xa con corporacións anteriores, desde o ano 82, que foi mercado cando era presidente da Diputación Federico Cifuentes, posteriormente levouse a cabo a restauración cando foi presidente Mariano Rajoy, posteriormente viñeron outros presidentes que fixeron labores importantes, pero xa máis recentemente Manolo Abeledo convertiu que era a residencia en pousada, que foi moi importante, e tamén Rafael, baixo a presidencia de Rafael Louzán, se conseguiu que este castelo e este xardín fora declarado o primer xardín de España de excelencia internacional da Camelia. Por tanto, todas as corporacións fixeron cousas por este castelo e, por suposto, eu estou a todas moi agradecidos, desde o primeiro, que foi Federico Cifuentes, hasta a última, que é Carmela Silva. Sí, é o noso símbolo, o Castelo Soutomaior, é o que pon a Soutomaior no mapa, digamos, en todo España e incluso en moitas partes do mundo. Aquí fraguouse unha parte importante da historia de Galicia e da historia de España, e, polo tanto, non é algo que se poida obviar. Isto xa ven de largo, xa ven de moi antigo, e, polo tanto, esperemos que agora con este novo impulso poida seguir nese camiño que se iniciou no ano 1982.